aí están os amigos de Brincadeira, que é unha das agrupacións de música e de baile tradicional que mellor investigan e cuidan a nosa tradición, ese patrimonio que estamos seguros que vai ser considerado patrimonio inmaterial da humanidade. Bueno, pois Brincadeira de Vigo, a ritmo de Muiñeira de Xanza, acábanos de decir moi boas noites.